One foot in front of the other. Hoxe en Padexando falaremos con Roi Rodríguez, presente e futuro do noso piragüismo. Visitaremos o Club Naval de Pontevedra. Viaxaremos a Barra de Miño, o Campeonato Galego de Inverno de Embarcacións. Carlos Rial enfrontarase o seu rival máis duro, o noso test. Estaremos con David Mascato, un dos nosos mellores padexeiros. Meus pais miraron aos chavales pequenos estar ali no río, non sei que, e preguntaron se quería probar, provei. E tamén, aparte de probar en piragüismo, tamén provei en atletismo e en triatlón, entón estaba facendo moitos deportes de pequeno. E de feito, o deporte que peor se me daba era o piragüismo. E ao final foi o deporte que acabei elixindo. Eu creo porque me gustaba máis a experiencia e creo que foi unha boa elección. A edad esa de 16 anos non era dos mellores de piragüismo, vamos, nin de lonxe. Pero ao final, con traballo e fixándote ben na técnica e nos adestrementos día a día, ao final vais mellorando e podes estar aí. Que hai días tamén duros, non? Pois sempre hai épocas que hai moitos días malos no río que non podemos adestrar ben, ou estamos máis baixos de forma ou algunha lesión. Está claro que afecta bastante psicolóxicamente, pero intentamos seguir para adiante e superar eses baches, porque ao final son os que nos fan facer máis forte. A parte que axuda moito son os compañeiros, non? Porque ao final sempre estamos tirando uns de outros, e se algún ten un día máis difícil, sempre intentamos axudarlle a levantarse e a seguir adiante. Juan, ¡Ale! O ano pasado comecei moi ben a temporada das primeiras competicións internacionais que foron as Copas do Mundo e logrei 4 medallas ali, dúas en cada 1000 metros, en cada unha, e tamén no cada 500 que tamén participei nesa distancia. E de verdade, saí moi contento porque foi a primeira experiencia internacional competindo a nivel absoluto que me defendín a nivel individual. É complicado facer ese paso adiante para loitar entre os mellores. Deu-me bastante motivación. Despois competindo no Campeonato Europeo que non me foi tan ben, pero bueno, finalmente no sentido importante do ano que era o Campeonato do Mundo, un finalista en cada 1000 metros e estive a pique da medalla no cada 500, que fiquei cuarto. A diferencia do que pensa todo o mundo, o importante en piragüismo non son os brazos, senón o tronco. Os brazos únicamente transmiten a forza que facemos cas pernas. Estes últimos anos estiven traballando máis a distancia de 1000 metros, que é unha proba un pouco máis larga que dura sobre 3 minutos 30, mentres que esta proba de K4 500 está en torno a 1 minuto 20, o sea que máis ou menos é a metade de tempo.
Entón, estou traballando un pouco máis a velocidade e o traballo de potencia. Bueno, intentamos sempre buscar as mellores condicións que poidamos para adestrar, non? Entón intentamos a veces escapar un pouco a outros lugares onde haxa mellores condiciones. Neste caso, fomos unha contracción un mes a México. Buscamos dous cosas ali en Cidade de México, unha escapar do frío e ademais tamén que estamos adestrando en altitude, porque Cidade de México está a 2.200 metros, entón o nivel de oxígeno que hai ali é moito menor. Ningún ídolo así en específico. Sí que me fixei dende pequeno nos padexeiros galegos, non? Por exemplo, en David Cal ou en Perucho, que lograron unha chea de medallas entre os dous, sempre un referente. Intentaré facer ou lograr unha parte do que conseguiron eles, pero vai estar complicado. Está demostrado xa que España ten gran nivel, porque ficou neste pasado mundial en plata, e cos palistas que saben que hai 3 palistas que teñen esa medalla de ouro olímpica, é axuda bastante a mirar de cara a Tokio xa directamente. Eu creo que lle falta que o coñeza máis xente, porque eu creo que se a xente o coñece e o proba, vais a enganchar, porque é un deporte que unha vez que o probas non o podes deixar. Estamos no Club Naval de Pontevedra, que está ubicado no río Lérez, nas instalacións do Náutico. Temos un lugar privilexiado para adestrar. Nos intentamos facer un traballo de calidad. Intentamos facer cousas na auga que resten esa diferencia que hai entre outros clubes que teñen máis medios, non, por así decirlo. Creo que levamos 8 anos facendo un traballo moi bo. Nos últimos 8-10 anos sempre estivemos en categoría junior e cadete, copando os podiums a nivel autonómico. A nosa planificación en cantos pequenos é un poquinho conservadora, que eles teñen que dedicarse a xogar, collerlle a afición e gusto do deporte, e bueno, non lle exiximos demasiado, porque algúns rapaces con esas idades, se se ven moi presionados, pois acaban deixando a práctica deportiva, e non só que nos interesa que cheguen a categorías junior e senior. En este caso, temos un grupo de senior, que somos 18-20 senior, con niveles dispares, pero que estamos facendo un bo grupo para intentar un día acercarnos a esta xente do Callatudense que, bueno, que son top a nivel nacional e incluso a nivel internacional. Ser profesional en piragüismo en kayak ou en canoa é un pouco complexo. O piragüismo é un deporte amateur, por desgraza, non? Pero temos certa xente con proyección. A nivel categoría junior, pois temos a Martiño Veloso, que no Campeonato Galego que se celebrou en Castrelos quedou en terceira posición. Temos, de feito, o ano pasado, Martiño Veloso e Iván Logroño quedaron terceiros de España na categoría no K2, en barcos de equipo. Categoría senior, en concreto categoría sub-23, pois temos a Iago Montagudo, que en Sevilla, no Campeonato de España que se celebrou na Cartuja, quedou en terceira posición, nun sprint moi cerrado cos 2 primeiros. E temos a Adrián García Arias, que ten moita proyección, sobre todo en distancias cortas, non? En 500 metros, en 200 metros. Temos un bo equipo, a mí o que me gusta é que todos fagan grupo, que sumen,
Bueno, as individualidades tamén, non? Pero eu sempre insisto moito no mesmo. Aquí o que é importante é o grupo, que todos sumemos para facer un grupo máis forte. Se o grupo está forte, ti a nivel individual podes subir. 3, 2, 1, ¡va! Bueno, que o Carballo é un rapaz que veu do País Vasco, este ano para aquí, ten familia aquí en Marín, en Pontevedra. É un rapaz que quere cambiar de disciplina e, bueno, quere se dedicar un poquinho máis á pista, entonces, como nós tamén nos dedicamos un poquinho máis a distancias olímpicas, á pista, pois dixo, bueno, vou probar un aniño aquí en Pontevedra, é un rapaz estupendo, fai grupo, non teño ninguna queixa del, vamos, aparte adestrando, deixase a alma na auga. Llevaba muchos años ya en el maratón, ya casi toda la vida, y me apetecía hacer algo diferente y con ellos tenía bastante confianza y sé que aquí se trabaja bien y me decidí por venir aquí. Este año ya de senior es más complicado, ya compites con toda la élite, entonces de momento en pista pues aprender todo lo que pueda de pista, disfrutarlo y si de alguna manera u otra cae algo de manera internacional pues mira mejor, pero de momento este año lo veo complicado. Unha padexeira emblemática do clube, non? Lle dou moitos éxitos ao Club Naval, moitos campeonatos de España, en barcos de equipo, en barcos individuais, a verdade que é un referente. Un poquinho asentarnos na élite, non? A nivel senior e máster. A categorías base, pois, bueno, pois consolidalas evidentemente, que ter máis rapaces, pero sin presas, non é unha cousa que nos, a política do clube é unha política que queremos que os rapaces disfruten e xoguen. Isto é Alexandro! Barra de Miño, no concello ourensán de Coles, ata onde o pasado 14 de abril se achegaron máis de 350 padexeiros para disputar o Campeonato Galego de Inverno 2018 de barcos de equipo. 33 clubes representados nesta competición para embarcacións C2 e K2. Se tuvemos aquí 500 persoas, entre familia e todo eso, polo cal iso supón un aliciente máis que coñezan o noso entorno e un aliciente máis para todo o comercio que hai no noso entorno. Comezamos o repaso á competición coa categoría xuvenil masculina de C2. Todas as probas neste campeonato autonómico disputáronse sobre unha distancia de 5.000 metros. Non tardaron en tomar o mando representantes da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, Álvaro López e Jaime Duro. Como inmediatos perseguidores situáronse José Ramón Vázquez e Juan López dos Rías Baixas de Boiro e José Antonio Fraga e Diego Citoula do Náutico Pontecesures. Feito caudal no río Miño, o paso por Coles e con correntes, o que aumentou a dificultade. A parella pontevedresa mantívose sempre firme en primeira posición e por detrás unha segunda embarcación do Rías Baixas de Boiro engadiuse a loita pola segunda praza. Ademais da competición individual, este campeonato tiña clasificación por equipos en cada categoría, facéndose un cómputo global do kayak e da canoa. Estamos xa nos metros finais, co triunfo que non se lle ia escapar a López e a Duro do Cidade de Pontevedra. A segunda praza finalmente foi para Vázquez e López do Rías Baixas e terceiro posto para Fraga e Citoula do Pontecesures. En acción entraban as padexeiras xuvenís e senior do C2. Os mellores desta quenda, a senior Carla Sieiro e Nerea Gondar do Piragüismo Pollo Conservas Pescamar marcaron un ritmo que non puideron seguir as xuvenís. O duelo pola vitoria entre as máis novas estivo realmente igualado entre María de la Peña e Lucía Pérez da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra e Arancha Rodríguez e Sofía Mariño dos Rías Baixas de Boiro. A parella do Clube de Pollo intentaba marcar o mellor rexistro posible e a continuación delas, prácticamente a par, marchaban as pontevedresas e as boirenses. Sieiro e Gondar a piques de rematar a súa participación en Barra de Miño, mentres que o desenlace nas xuvenís ia ser por tan só 2 segundos de diferencia, con De la Peña e Pérez diante de Rodríguez e Mariño. O terceiro posto correspondeulle a Sara Avilleira e Nerea Lameiro do Cidade de Pontevedra. Cambiamos de especialidade, subímonos ao kayak coa posta en marcha das seniors. De seguido
Despois das participantes na categoría raíña tamén comezaban a padexar as xuvenís. A distancia a completar no kayak que a mesma 5.000 metros. En as xuvenís tomaban a iniciativa Xoana García e Aldana Merino das Torres Romería Vikinga. Para completar esta quenda comparecían as veteranas. Aquí temos o arranque das máis experimentadas, cun dúo dominando desde o comezo, o formado por Araceli Menduiña e Patricia Domínguez, unha representante do Tudense e outra do Ría de Aldán, un tándem mixto que non puntuaba para xeral por equipos. Isto é piragüismo en augas tranquilas, pero tamén ten os seus riscos. Alicia López e Uxía Fernández do Cidade de Lugo foronse a auga, un mergullo que non lle silla impedir rematar a proba. Comezaron con moita forza a senior Raquel da Costa e Fátima Ordóñez das Torres Romería Vikinga. Máxima concentración nas dúas, as que seguían a chegar Tania Fernández e Lara Feijó do kayak tudense e Rebeca Laurisen e Antía Santiago das Torres Romería Vikinga. Nas xuvenís, este grupo de 3 embarcacións marchaban por detrás de Xoana García e Aldara Merino das Torres. A competición que máis definida estaba era das veteranas con Menduiña e Domínguez. Regresamos ás xuvenís para ver as primeiras, a García e a Merino. Nesta ciaboga comprobaban a distancia que lle levaban a Sara Miguel e a Estrela Campo do Naval de Pontevedra. Seniors continuaba a persecución entre as dúas primeiras, con Fernández e Feijó a piques de conectar con da Costa e Ordóñez. Un interesantísimo duelo no que Tania Fernández buscaba revalidar o título acadado o pasado ano. Novo xiro para as veteranas Menduiña e Domínguez, que lideraban por diante das irmáns Rodríguez do Ría de Aldán e de Mónica Piñeiro e Kisi Torres do Fluvial de Avión. Cambio de panorama na seniors, a parella do kayak tudense asaltaba a primeira posición. Fernández e Feijó tomaban a dianteira con dúas embarcacións das Torres Romería Vikinga completando os postos de podio. Ali a perder o primeiro posto, da Costa e Ordóñez non tiraban a toalla e seguían meténdolle presión ás representantes do clube de Tui. Estaba xa moi pouco para o final e a liña de meta alcanzaban as gañadoras juniors García e Merino das Torres. Segunda posición para Miguel e Campo do Naval de Pontevedra e aparecían victoriosas Fernández e Feijó, vencedoras seniors, unha vantaxe de 11 segundos sobre da Costa e Ordóñez, o tándem das Torres Romería Vikinga, que tamén ocuparía o terceiro chanzo do caixón con Laurisen e Santiago. Un resultado moi favorable para as de Caetoira na búsqueda das clasificacións por equipos. Chegaba o momento do kayak xuvenil masculino, saída explosiva, a que se viviu en Barra de Miño. En esta proba habería que esperar para que se abriran diferenzas entre os máis fortes. Ata 5 embarcacións marcháronse por diante e aquí temos o grupo como ia devorando metros sen racharse. De marcar o ritmo encargáronse Valentín Sabarís e Joaquín Iglesias do piragüismo Verducido Pontillón. A marcha que imprimiron foi seleccionando a loita pola victoria. Na segunda posición colocábanse momentáneamente Ángel González e Gabriel Martínez dos Ribeiras de Tambre. Agardaron o seu momento Iván Freire e Kevin García do Club Ría Betanzos, que cando pasaron o ataque resultaron imparables. Demoledor o cambio de ritmo dos coruñeses e así de igualada alcanzou esta proba xuvenil o seu último longo, cunha vantaxe de Freire García que foi suficiente para adxudicarse o título autonómico. Victoria para a parella da entidade betanceira. 6 segundos máis tarde que eles cruzaron a meta Sabarís e Iglesias do Verducido Pontillón, e co terceiro posto fixéronse González e Martínez dos Ribeiras de Tambre. Arrancaban os veteráns que simultaneamente disputaban as competicións A e B de kayak. Posta en escena numerosísima. Os participantes da categoría podemos distinguilos con dorsal branco, mentres que os da B tiñan dorsal amarelo. A cabeza da proba, entre os de menor idade, ocupárona dende o comezo Bernardo Sánchez e Jesús Rodríguez do Fluvial o Barco. Aos valdeorreses seguíanos moi de preto Neftalí Paraje e Adolfo Monteagudo do Ría de Betanzos. Fluvial o Barco e a facer dobrete nos veteráns, porque nos ve non deron opción aos seus rivais Fernando García e Roberto Núñez. Por debaixo dos 20 minutos, os gañadores na categoría ian rematar o percorrido de 5.000 metros. Sánchez e Rodríguez celebraban o seu éxito. O segundo posto para Paraje e Monteagudo. Por a súa banda, García e Núñez daban o triunfo Fluvial na categoría B. Segundo
posto nesta categoría para os irmáns García González do Ría de Betanzos. O protagonismo recaía no C2 masculino senior e tamén nos veteráns A e B. Nesta modalidade, os grandes favoritos, tanto a nivel autonómico como estatal, son os padexeiros do Breogán do Grove, Tono Campos e Diego Romero, campeón e subcampeón de España na competición individual, fixéronse dende o inicio co control, altísimo nivel, o que se reuniu nesta proba en Barra de Miño para mostra o terceto perseguidor dos grovenses, os seus compañeiros de equipo Adrián Fernández e Miguel Fernández, Ramón Ferro e Manuel Fontán do Náutico do Muiño de Ribadumia e José Luis Bouza e Brais Casas do Kayak Tudense. Campos e Romero témolos en plena manobra de aproximación a Ciaboga, con Campos na proa, o Breogán do Grove que tiña posibilidade de facer dobrete e non a ia deixar pasar. Os dous Fernández adiantaban a Ferro e a Fontán no segundo posto, un chiscos retrasados quedaban Bouza e Casas. Cumprindo os pronósticos con solidez Campos e Romero, con máis de 20 segundos de diferenza respecto aos seus dous perseguidores que tiñan moi preto a embarcación do Kayak Tudense. Último esforzo para os participantes neste C2 e un éxito máis que engadiron ao seu palmarés Campos e Romero. A segunda posición tamén lle pertencería ao Breogán do Grove con Adrián Fernández e Miguel Fernández, e por detrás rubricarían a súa remonta Bouza e Casas do Tudense. Nos veteráns a triunfo para Xoel Londoño e Jesús Pérez. Os outros triunfadores nos veteráns, neste caso nos B, foron Gustavo López e Enrique Méguez do Kayak Tudense. Por último, mediocentro de parellas lanzáronse no Concello de Coles na búsqueda do título galego de inverno senior K2. Padexando con potencia e a saída máis rápida, asinaron aos defensores da coroa, Antonio Palmás e Brais Sánchez do piragüismo Vilaboa. Aquí continuaban liderando o grupo principal por diante de Iago Monteagudo e Adrián García do Naval de Pontevedra e de Carlos Pérez Rial e o seu compañeiro do Río de Aldán, Diego da Costa. Nese quinteto que se distanciaba do resto tamén marchaban Jaime do Barro e John Carballo do Naval e Arón Dieguez e Sebastián Delgado do Kayak Tudense. Perucho e da Costa que cedían, reducindo a selección a 4 parellas. A proba aquí a entrar no momento da verdade e non perdan detalle da espectacular aceleración de Dieguez e Delgado. Os do Kayak Tudense abriron gas neste cara a cara con Palmás e Sánchez, os aspirantes que puideron cos campións nesta Ciaboga, os representantes do Clube de Tui que enfilaban a liña de meta en primeira posición. Non puideron relaxarse ata o final, pero 7 segundos de vantaxe que acadaron servíronlles para gañar. Victoria de Dieguez e Delgado, a segunda posición que ia a ocupar o tándem formado por Palmás e Sánchez do Vilaboa e Monteagudo García, que se adxudicaban o duelo entre embarcacións do Naval de Pontevedra pola terceira praza. Debido ás choivas, está un pouco o río un pouco concorrente, pero bueno, é un sitio moi bo para organizar unha regata con instalacións moi boas. Penso que podería ser un sitio no que se poden facer moitas regatas. Tiven a sorte neste caso de ter un bon motor detrás e fixemos unha boa carreira. A verdad que estou moi contenta por revalidar tamén un ano máis o título de campeona galega en K2. Cerimonia de podio coas vencedoras no K2 Senior, todos os triunfadores que irían recollendo as súas medallas. As clasificacións xerais por equipos, impúxose o Kayak Tudense nos seniors e as Torres na categoría raíña feminina. Os Rías Baixas de Boiro nos xuvenís e o Naval de Pontevedra fixo propio nas xuvenís, mentre que nos veteráns as Pontes gañou nos homes e o Ría de Aldán nas mulleres. Hombre, Galicia. Para vivir. Alá. Por favor. Bueno, o ano pasado estuve en Tailandia, gustoume moito. Si son, gustame bastante, sí. Porque ten mar. 4 años para 32 segundos de Saúl Cravioto. Hombre, o piragüismo, despois do piragüismo, pois era o fútbol. Pois Coldplay. Pois viva la vida.
Gustoume moito o Braveheart. Moi identificado aí ya. A mí es que me gustan mucho las de comedia, pero Denzel Washington me gusta. Histórico, Gandhi. Gallego. Misioné. Buah, todas, es que me encanta comer. La pasta me encanta, pero el marisco sobre todo, la aquí de Aldán. Si no, me cuelga. Hola, son David Mascato García, do Breogán do Grove, e isto é Padexando. Cando eres pequeno, pois, que estás en fútbol, estaba en karate, que se probas baloncesto, estás sempre, faz moitísimos deportes, e, pois, ao final, o que máis me gustou foi o piragüismo. Nunca foi a miña intención ser profesional. Cando fui un junior, que din campeón do mundo junior, entonces, pois, eso cambiou un poquinho a cousa, xa de decir, bueno, no mundo como que vías podías ver os obxectivos, xa de decir, bueno, pues, a Olimpiada, xa aí empecé a decir, bueno, pues vou a seguir estudiando, pero voume centrar un poquinho tamén aquí nesto, intentar, bueno, a ver hasta onde chego. Foi unha etapa da miña vida moi bonita, unha etapa que me costou ir non porque non quixera, sino porque me deixasen na casa. Tema por eso, na miña casa estábamos centrados en que estudiase, entonces tuve, bueno, que convencer aos meus pais para que me deixaran ir ao centro de tecnificación porque pensaban que iba a deixar un poquinho de lado os estudios. O de facer parella con Alfredo pois foron tamén casualidades da vida, porque Freddy facía C2 con outro compañeiro, eu empecé no C1, a raíz dese Mundial Junior que se comentaba antes, pois estuve uns anos indo a competir no C1, hasta que me probaron no C2, pero foi coincidencia que fósemos do mismo. Hubo moitas probas con cos que estábamos no equipo nacional nese momento, e quedou ese C2. Tuvemos moitos anos aí arriba, nos finalistas, medalla. O subcampeonato do mundo no 2001, xa foi a nosa medalla máis importante. Fomos subcampeóns de Europa en pista, terceiros, de campeonatos de Europa temos 4 medallas, e de campeonato do mundo de pista temos unha que foi o subcampeonato. Pois temos en maratón tamén, pero a máis, digamos, relevante, o resultado máis importante foi o subcampeonato do mundo no 2001. Pasou que tuvemos un diploma en cuarto puesto no 500 que penso que era o mellor resultado que podíamos obter nesa distancia. Donde o fixemos fatal e donde levamos a decepción foi no 1000 metros, que era donde tíamos que estar en medalla. Éramos un marco de medalla e penso que se hubiésemos planteado a carreira de outra maneira, penso que sacábamos medalla. Paso 2,5, tercer puesto, paso do 500 metros, tercer puesto, paso do 750, tercer puesto, e nos últimos 100 metros quedamos sétimos. Foi unha carreira moi igualada, pero viñémonos abaixo no final, pero démoslo todo. Premios ou reconocimientos que non son a medalla de competir, pues esos todos benditos sean, pero realmente non te vou decir que me fagan ninguna ilusión, tamén é un reconocimiento, pero realmente a ilusión que teño é de recibir medallas por competir. A miña retirada foi tamén planificada. Eu acabar Atenas, a Olimpiada de Atenas, fomos un novo ciclo olímpico. Entonces, bueno, tuvemos moitas pedras no camiño, non conseguimos clasificarnos para Pekín, pero estuvemos hasta o mes anterior na clasificatoria, estuvemos, digamos, os 4 anos entrenados, ¿no? E non conseguir, pues xa, dixen, bueno, pues nada, me retirei, dime por retirado. Tiña que realmente verme eu sin ninguna posibilidade, eu tiña que pensar, bueno, onde vas? E para eso tiñen que deixar totalmente facer nada, e por eso sigo ahora sin remar nada.